Pusimos ahora a Ta Hermida Dos Santos Rosario en Sarria levantada en los años 90 por un vecino conocido como o ermitando Ural. y vamos a ver qué fue de él e da su obra máis de 20 anos des que arrematou e máis de 30 des que comezara a construíla foi a obra e ilusión de Manuel Vázquez, coñecido como o ermitán de Ural, clara alusión á parroquia Sarriá onde se atopa esta singular ermida, inspirada en Gaudí polos anos que pasou en Barcelona e levada a cabo por unha especie de revelación nunha viaxe a Grecia tuve un acercamiento ese acercamiento pois, pues, eh, de una idea de, de, de ermita, la ermita, empecé de cero é todo amado, eso sí, todo, todo feito por mí. Copiar un pouco de, de, de varios sitios, sobre todo de, do Parque Güell de Gaudí. Daí as cores, os cristais, o lugar fora inaugurado no 98 polo fundador do Circo de Benposta. Tibera no seu tempo moita notoriedade e visitas de turistas. Oxe, os problemas de acceso daía nos súmanselle outros novos. Sin rematar nunca nada, porque sempre anduemos detrás tamén de fazer a pista, Que subirá esta ermita nunca conseguimos. Agora rematar, sacarlle as goteiras, e facer un acceso bon, que teño que sacar, conseguir agua e tamén a, a luz. Con todo, cando non hai goteiras, a ermida segue aberta ao público. Manuel, que tivo que facerse cargo de tous irmáns con diversidade funcional, non puido atendela todo o que lle gustaría. Porén, que era mañala, e retirarse ali para rezar rosarios.